Esa cooperativa naceu coa idea de aprender a traballar en equipo, organizarnos e levar a cabo un proxecto real para a nosa comunidade. Para comenzar, fixemos a acta de constitución, eliximos o equipo directivo e comenzamos a decidir as normas. A nosa cooperativa debía seguir os principios que fan que a convivencia no noso colexio sexa positiva. Un deles é o refugallo cero. Queremos ofrecer produtos sostibles, naturais e da mellor calidade. Igualdade. Entre nós non hai ningún tipo de diferenza dentro da cooperativa. Decisións democráticas. As decisións que haxa que tomar serán votadas entre todos os membros da cooperativa. Proximidade. Intentar ter un trato cercano cos nosos clientes. Compromiso coas tarefas. Se algún membro da cooperativa, mesmo do equipo directivo, non cumpre coas súas responsabilidades, poderá ser sancionado. Cando todos colaboramos, conseguimos mellores resultados. As vosas profes e os vosos profes, primeiro a que felicitalos por mostrarvos o camiño de emprender e os NIF que vos imos a entregar durante esta xornada son a proba dese pequeniño camiño que recorrestedes ata chegar aquí, con ese produto que estou seguro que iremos a visitar nos mercados e nas feiras que poredes en marchas que acudiredes nos vosos povos e nos vosos concellos para comercializalas. Para que unha cooperativa funcione ben, é importante repartirse e organizar as responsabilidades. Organizámonos por departamentos. Departamento de Publicidade, Departamento Financiero e Departamento de Calidade. Dividirémonos en varios grupos os luns na terceira sesión para elaborar os produtos a vender. Como estas macetas creadas para o Día do Pai. Pulseiras, xabóns, chaveiros, colares, plantas e velas. Chaveiros de macramé, coleteiros, bolsas de tea, chaveiros de resina. O noso principal obxectivo é organizar unha feira do libro das artes no centro da nosa vila. Quero agradecer a todos os meus compañeiros, xa que sen eles isto non sería nada posible. Agardamos que os gustase a nosa presentación e que as vosas cooperativas sexan un éxito.